E camarcha dos galegos praps, iniciamos esta edición de Clipmania. Eh, de onde sodes exactamente? Somos de Ourense, todos da cidade de Ourense. Preséntanos, Víctor, moi rapidamente o resto dos teus compañeros. Pois, pues, temos ali a Sabio Baixista, a Celso, o Harry, a Batería e eh, a Víctor, a Guitarra. E feita a presentación, só nos queda dicirche que estes dous temas, porque foron dous os que interpretastes, sí, non? Si, bueno, realmente son tres. Son tres? Si, sí, porque son a intro o punto intermedio, despois a introducción que a voz de Dalí e despois outro mañá. Por certo, de onde recolliste ese material histórico? Pois, pues historia non? Do, do nodo, que ao principio hai unhas verbas de Matías Pras e despois sí. fala Dalí comentando un cuadro seu Ajá. que fixe gracia que se mola meter na maqueta. E no caso de que esta maqueta na que figuran estes tres temas, xa, eh, sair adiante, estarían no disco? Sí, estamos a falando con, moi, con algunhas discográficas e concretamente unha de Madrid que se chama Fobia está interesada en sacala como disco. Escoitala por aí tamén... En, en Barcelona Beco, tamén están, está, están interesado. tamén. Estamos ante o primeiro grupo de hardcore galego. Non, non, non. hai moitos máis, eh? A ver, que non hai un grupo en vivo que se chama Andir Bergueitos, que se levan un ordezanos, está en brutal distracción en Pontevedra, hai moitas máis bandas en uh -huh. Galicia. E por que se vos deu por este tipo de son? eh, gustou nos. Primeiro as súas mensaxes, as súas letras, e despois o seu son forte e non... Non heavy, pero sí forte, son contundente. Eu quero saber unha cousa, porque aquí teño un fanzín que se chama Praps. E además teño coñecemento de que existe unha distribución que tamén se chama PRAPS sí. e tamén un grupo que se chama PRAPS. Entón, qué que sodes voais? Ao un grupo, sodes máis cousas. Si, sí, non queremos andar perdendo tempo, entón a parte do grupo facíamos antes, agora xa deixo de facer un fanzín que se chamaba PRAPS Alternatives e a parte de distribución de material, que se chama PRAPS Distribución. Resumídeme en dúas palabras ou en dúas ideas os obxectivos de PRAPS pois pues, primeiro antes de nada divertirnos, facer un proxecto, un proxecto en común, eh, sacar o disco, actuar uh -huh. moito por Galicia e por por España. Unha última cousa, creo que querías agradecerlle algo a alguén. Si, sí, de agradecer a toda a xente de Ourense, a Sonia do Natural e a Mickey, eh, a, a cadenas, o, a súa colaboración para que viñéramos aquí. Moitas moitísimas gracias a vos tamén por e estar vos, aquí. Tamén. Éxitos e non fixemos máis que comezar, pero neste clip manía de hoxe haberá máis cousas, por exemplo, unha reportaxe con Ángeles del Infierno, co trío británico Carmel e moitas outras cousas. Imos comezar pois co noso repaso habitual a su